A verdade é que emocionan estas imaxes de verbena. Parece que estamos máis preto desa nova normalidade, e polo menos aí as orquestas recuperando a ledicia, tamén transmitindo a xente, que ainda había xente, Roberto. Había xente, había ambiente e se lle vía emocionada tanto a xente como os profesionais da verbena, da música, mira hoxe que é o Día Europeo da Música, pois mira, pois pouco a pouco parece que vai volvendo a normalidade. Bueno, fixadevos que había 6 proxectos piloto en 6 lugares de Galicia, 1000 personas en cada un deles, de contado se acabaron as reservas, pero rapidísimo, porque a xente quere xa festa, así que a ver ese seguimento que haberá que facer, se vai ben para poder recuperar as verbenas en Galicia. Porque o profesor Tubío, que recordados, o profesor Tubío vai nos facer hoxe un exame, por estamos aquí preparados aquí na escola, que vai dicir eu? Non se vai saber hasta que pasen uns días como funcionou estes pilotos, ahora rastrearás a esta xente, seguirase, e ao final trátase de comprobar si esta xente que foi a estas 6 probas piloto vai ter máis incidencia, máis casos que a outra xente que non foi. Exacto. Nada máis, é iso. Fíxate que eu estaba moi pendente disto, porque a mí encantan estas festas do verán, eu son fan do panorama, pero bueno, da igual. Estás en idade deso. A mí me encanta. Bueno, o sábado seguro que non seguiches que estuvo aquí a Panorama en directo, así que estiveches de sorte tamén. Sí, sí. E que vas dicir? Bueno, pois que isto, vamos a ver, hai que ter en conta unha cousa. Fora mascarillas, sí, pero sempre cando o distanciamento de seguridade se poda cumprir, non? Senón, ou unha cousa ou a outra, non? Entón, bueno, imos a ver os resultados. Efectivamente, isto era, digamos, bueno, tratábase de confirmar si vai haber máis casos nesta xente que acudiu a estes eventos con respecto á normalidade, á media da poboación normal, non? Para ver se hai seguridade en canto a organización deses actos que se podan producir. Con máscara e guardando tamén a distancia de seguridade. Efectivamente, grupos pequenos. E bailando, e os ves, bailando os convivintes. Claro. Non podes bailar como burbullas. O loco. Sí. Claro. Cada un co seu, cada un ca súa, cada un da súa maneira. Exacto. Estaba adiantando eu un pouco o que sabedes, ¿no? Que a partir deste fin de semana, ¿no? A partir do sábado. Imos a retirar esa máscara en exteriores. Ainda dixo para mañá o presidente da Xunta que non vai ser que xa nos esquezamos para sempre da máscara, non. A máscara vai haber que levala no peto porque vai haber sitios que vai facer falta, sobre todo se son rúas moi concurridas, non? Nos interiores hai que seguir levando, en exteriores, sempre cando se poda garantir ese distanciamento de seguridade, de acordo? E non esquezamos que hai casos, por exemplo, en Israel, por exemplo... Que pasou en Israel? Bueno, pois que houve unha serie de gromos, houve que volver atrás, dar un pasiño atrás outra vez, sabedes que foron un dos primeiros... Había sitios que quitaran a máscara, había 4 ou 5 días, e van volver a... Son dos países que van un poquinho máis adiantados, retiraron a máscara, sabedes que eles aí van adiantadísimos coas vacinas, con respecto a outros países, pois voltaron outra vez uns cantos gromos e houve que volver atrás, volver a recuperar a máscara novamente. Nos imos ben tamén que as vacinas, hoxe pola mañá, creo que se cumpría isto na área sanitaria de Lugo, alcanzouse 1 millón de galegos ou galegas que teñen a pauta completa da vacina. Máis dun millón de galegos, isto é máis do 42% da poboación. Son noticias excelentes, que ademais dan moita tranquilidade á poboación. Eu penso que a diferencia de agora con respecto a uns meses atrás é que estamos perdendo o medo ao COVID, pero non o respeto. Moi ben, ben apuntado. Porque hai uns meses pasaba ao revés, tiñamos medo e non tiñamos ningún respeto, porque acordádevos o que pasou no Nadal, non? Ben apuntado, sí. De acordo, entonces, estas son moi boas noticias. Queres dicir que agora, ainda que se quita a máscara, a xente vai saber xestionar ese millón? Exactamente, sin ninguna dúbida. Sabemos xestionar isto moito mellor, porque aprendimos moitísimo do COVID, en xeral de viroloxía e microbioloxía, aprendimos moitísimo durante todo este tempo, de ciencia en general, pero volvemos moito máis respectuosos con este tema, non? De acordo? Esa é boa cousa. Eu traigo o rosario para o exame. Pois eu... Bueno, fala Eras as chuletas, Van a necesitar, as chuletas aí metidas. Vos non tiñades un amuleto para os exames? A rutina que me daban en sorte era estudar, o sea, facer o exame co bolígrafo que estudaba, que repasaba os apuntes porque parecía que me iba máis solo e que iba a recordar, se non me acordaba, eu acordaba os bolígrafos. Eu iba cargado de amuletos, ao non estudiar, tiña que levar... É que eu tiña medo, ao non estudiar, tiña medo de suspender. Ti eras fan dos bolis Bic, eu pensaba, ao non estudiar, a ver se non vou saber as preguntas. Eres temeroso de Dios. Non, as preguntas non había problema, o caso era saber as respostas. E chegaba ali, e eu vi o examen, o primeiro que lle facía era preguntar ao profesor, pero isto démolo.
A ver si... Deses ainda quedan, A ver, hoxe, se es quen de... No, e non nos pode facer a primeira pregunta xa, veña, fense a Bueno, a ver, primeira. Seguimos imos falando, algo entonces. A primeira pregunta, veña. Primeira pregunta. Va. Unha vez que nos poñen a segunda dose da vacina de Pfizer, Seina, a partir de que día alcanzamos a inmunidade? xa está. Vale, poñenvos a segunda dose de Pfizer, Xa está. a partir de que día comenzamos con inmunidade? 6 ou 7? Bueno, é que está aí porque aínda... Vale, Falei con Pfizer co fillo máis vello outro día e non tiña claro. Bueno, Eu ainda me toca en xullo e non revisei moito este tema, ainda non sei que me vai tocar, pero debería ser perfecto. unhas... Moi ben, eu dou-vos aprobado nesta. Son 7 días, efectivamente. Vamos moi aí. ben. A min póñeme este domingo a segunda dose. En 15 días estás como a Bertín os barro en fin de ano. 7 días máis tarde, 10 días. o sea, xusto cando cumpro os 50 anos. Oh, que bonito agasallo. Claro, porque eu cumpro os 50 o lunes que ven, o outro. Entonces, póñeme a segunda de Pfizer o domingo que ven, cando cumpro 50, inmunizado. Perfecto. Mellor agasallo imposible. Te cumpres como a min, entonces, máis ou menos aí. Pero ti estás vacinado? Eu comezo xoves. O xoves poñeme a primeira. Ainda che poñen a primeira, pero a mellor che poñen Janssen e estás listo. Estou listo, por eso. Sí, Pregunta, ca vacina de Janssen, cando alcanzas a inmunidade completa? Aquí as preguntas fago así. Vale, por nada. Moi ben, tú vivo, aí. Entón, segunda pregunta. Moi ben. Alégrame porque eu este nese día. Coa de Pfizer 7 días e coa da AstraZeneca. Canto coa da AstraZeneca tardamos en alcanzar esa inmunidade? Desde a segunda... Correcto. Desde a segunda dose da AstraZeneca, desde a segunda dose? Sí. Canto se tarda, canto se alcanza a Son uns inmunidade? pouquiños máis, Voume tirar un Vamos a triple de pista. carai. Veña, pois eu vou dicir... Igual me paso de largo, Sí, o puxen por aí. É o mesmo. Sí, sí, en principio, parecese bastante. Bueno, ben. A resposta igual. é 28 días, faltouvos unha semana, pero ben. Eu penso que estades unha. máis ou menos no correcto. Aquí tampouco se trata de dar co día exacto, pero moi ben, haberá quen alcanzará antes. Era que che iba a decir, tamén dependerá, non? Claro, que a resposta a todas estas preguntas, como casi todo en Con ciencia, AstraZeneca, depende. a xente que ten posta AstraZeneca, xa escoitei a varios que teñen posta AstraZeneca e dicen, no, pero ca primeira dose xa se alcanza moito a inmunidade. Un 70 e pico, creo, algo así, non? Porque eu creo que ca primeira se alcanza moita, E e logo, pois ca segunda, bueno, despois, pois un pouco pouquinho máis. máis. Efectivamente. Sí, moito A ver, máis. imos coa terceira pregunta. Esta está moi de moda agora. Que nome recibe a variante procedente da India? É que ese é un Ai. rollo. Despois douche a miña teoría sobre eso. No, a Veña, ver, este é fácil. Que nome... Teñen nombres griegos das Correcto. letras e a ver, antes iría Pola orde, inglesa, non? Irán pola orde que foron inglesa, chegando. surafricana, alfabeta, gamma, delta, eu creo que é ou tocará gamma. Crees que se o mirache no monitor? Serás copión? Non vi no monitor. Non, que va. Ahora sí. Ahora sí. Ahora sí. Pero só lo diches Delta, contra moi ben, moi ben. Estaba entre gamma e delta, non? Claro, esta historia de non chamarlle variante india ou británica para non estigmatizar Correcto, os países sí, que eso é teñen, importante. me parece ben. Pero é que tamén eu, porque a unha variante lle chames británica ou India ou China, a mí non me van caer millor, peor, porque non quero dicir, non. Bueno, pero non todo o mundo pensa como non lle a ti. fai nada malo, esta é variante india, ai que cabros os indios. Non. Acuérdate A que mí me dá pasou igual que lle chame india que lle chame... coa gripe española. Isto sí que foi... Que non tiña nada que ver que non cos tiña que ver, españoles, pero con España. dades vos de conta, eso sí que foi Ui, ahora xa vi un do estigma. outro lado, ahora xa Ainda igual se ría, estaba un máis pouco máis, de 100 anos Ahora despois. xa me cambiou. Pois sí. Doi un chisco máis. Sí, pode. Oye, pero fora bromas, o da variante delta, hai moitos expertos que están urxindo a anticipar o antes posible esta segunda dose precisamente Sí, para correcto. facer a súa Bueno, pero as vacinas incidencia, funcionan, ca variante esta. Correcto, sí. Tranquilidade, a pois vacina está está. funcionando, pero isto que dixeches ti de adiantar non é moi mala idea, o sea, pode funcionar, non? Porque a xente está un pouco temerosa. Pero porque esta variante delta A cousa é adiantarse a que chegue. é máis contagiosa ou que? Bueno, claro, é máis perigosa, digamos, Aquí non? estamos Entonces, vendo na Coruña, todas as aguas residuais e todo Sí. este Correcto, programa sí, piloto están sí. adiantando. Está Creo que a aí- metade dos casos novos en activo agora mesmo, dos novos detectados, Sí. son na Coruña, digamos que é un pouco o sitio que peor está dentro da... está aí da o vacina, Servicio de está funcionando Microbiología en todos con Marga Poza, toda esta xente traballando Pero- moitísimo, e, profesor- facendo en aguas residuais estes Tes o estudos. borrador no chan. Profesor Tobío, se tú estás nun exame e ves a un alumno, que é bon alumno, que é bo chaval ou boa chavala, e velo copiando. Se me pasou unha vez. Que faz? Se me pasou unha vez, dinlle unha oportunidade máis. Ves? Dicen, De fun seguir pa copiando, fronte non, da clase e dicen, alguén está copiando. Se o volvo a ver copiar,
e volveu a copiar, tuveno que votar ao final. Por iso, deixes a oportunidade de volver a copiar. O que copia vai seguir copiando, porque non lle vai vir a iluminación á cabeza. E o que dices, porque era moi bo rapaz, moi bo rapaz, sí, moi bo rapaz. Pois parecía, pero non era tanto. No, era moi bo rapaz, sí. Bueno, a veces copiar, no, ti eras os que copiaban, mira, bo rapaz tamén. Eu copiei moitísimo, pero copiei, por exemplo, en cousas que sabía que non iba a depender a vida de outras persoas diso, como literatura española. Quer dizer, non lle iba a facer dano a naide por copiar a literatura española. No, romanticismo, Becker. Ahora, se copias en anatomía patolóxica, pois igual matas 4 ou 5. No. Sí, hai que ter cuidado. E non se poden dar aprobados a lo loco, como dices ti. Claro. Venga, imos coa cuarta pregunta. Como coa cuarta? Se van 3. Imos coa cuarta. Esta Matemáticas tampouco aprobou. Imos a polo 10, non? Esta como suspendades nesta, mato vos. Que detecta unha PCR? Que detecta? Que parte do virus detecta a PCR? Esta tendrá que saber que estuve aquí falando disto con pizarra todo. Ahora copias ti, espera, eu non teño claro. Estou me quedando sin rotulador, pero... Que parte do virus? Ten que detectar unha parte do virus, mira. Sí, correcto. A parte do virus, a ver, igual estou confundidísimo, pero... Ben, bueno. Ácido ribonucleico... Son as siglas de non sabe non contestar. Ácido ribonucleico. Moi ben, ARN, moi ben. Bueno, non ten nada que ver con isto. Esta era difícil. Non vou matar a ninguén, por isto tampouco. Esta perdona a ti, porque eu o día que vin a falar disto, ti non estabas, Yoli. Vale. A ti perdona, xa. Entón ese día non estaba na clase. Ti non estabas aquí ese día. Pero falando de abreviaturas extrañas, NSNC é máis ou menos coñecida, pero eu nunca vira nunha invitación de boda en mi vida. Podes preguntar ao padre Gerai. Chegou o Monte 1, a verdad, por desgracia. Que interesante. Gracias polo gol. Ponmo aquí. DM. É dicir, mensaje directo. Pero que días el? Deus mediante, non sabía. Eu nunca me pasara. Non, tamén Yolanda. Tu tuveche máis anos para verlo, pero eu na miña vida diré isto de Deus mediante. Pero puñaron os da boda, puñaron eso? Parece moi arcaico, non sei. Pero ese... Moi clásico. Curioso. Sí, non, un pouco clásico, non? Eran castellanos, De Castilla, sí, a boda era en Huesca ou por ali. 15 días, outra viaxe. Veña, imos con outra fácil. Cal foi a primeira vacina aprobada pola Axencia Europea do Medicamento? Veña, esta é fácil, esta te dá que saber. A primeira Axencia Europea do Medicamento... Ostras, teño que ver. E con esta rematamos, veña. Non sei se sería esta. A primeira... Non quero ver se a primeira que aprobaron. A ver, cal foi a primeira que comenzamos a poñer? Falamos moita desta, Sí, eu, se non recordo mal... Moi bien. Ala, perfecto. Pfizer, bueno, pois vamos a dar sobresaliente. Que vos parece? Quen quere matrícula? Vou a dar a matrícula a Roberto porque escribiu ribonucleico, que eso xa é de nota, Puxo un acento e todo. Vale, te damos a matrícula a Roberto e sobresaliente para todos. Ribonucleico. Eso xa é máis complicado, pero... Bueno, moi bien. Perfecto, pois... Nada, sobresaliente para todos. Vale, eu con 9, que eu non... Xa non vos vexo entonces en segunda convocatoria, Nada, moi ben. Profesor, non, ten un experimento, Pero no doutorado. Vámoslo ver a continuación. Agora que tome aire o profesor, que tive que corrixir exames, estará aí cas súas cousas, e nós tamén temos que falar dun tema moi... Caramba. Dicía Charles que non tens que marchar sin dicir o que querías dicir dos podcasts. Bueno, sí, temos, para todos os que vos gusta a divulgación científica, sabedes que aquí estamos sempre facendo divulgación científica. Non, quedo por aquí xa. Temos un podcast que xa anunciei aquí unha vez hai un ano, que se chama Cimus Podcast. Cimus Podcast. O Cimus é o nome do edificio onde traballamos, non? Facemos, pois, divulgación científica, temos programas, xa vamos polo 7º programa, de cara ao 8º, onde, pois, tratamos de eso, de presentar a ciencia que se fai no Cimus, na Universidade de Santiago, o resto de Galicia. Ciencia en galego, de acordo? Entón, eso, buscádenos no Twitter, Cimus Podcast. Cimus Podcast, aí podemos aprender do que se está avanzando, que é moito, aquí no Cimus e neste país. O último capítulo sobre prións, vai vos interesar moitísimo. Tedes que escoitalo. Pero esa cousa non vai diso, non? Non, hoxe imos a facer un experimento de física, de acordo? Imos a facer un holograma, sabedes, os hologramas son estas, bueno, sabes isto... Imaxes en 3 dimensións, de acordo? Bueno, pois, para iso, simplemente, se o queredes facer na casa, é moi sinxelo, mira, simplemente tedes que construir... Como unha pirámide. Exactamente. Esta estrutura, que son basicamente trapecios, de acordo? Entón, tedes que, isto podes atopalo en internet, basicamente esta plantilla, en donde o que facedes despois é recortar estes trapecios, de acordo? Quedan vos estruturas deste tipo, son trapecios con estas dimensións. E podes, pois, escalalo, diferentes medidas. Esta medida corresponde a este pequeniño. Este serviría, por exemplo, para
poder facer reproduccións no móvil, de acordo? Ahora vos explico como funciona. Vai ser boa. Aquí temos unha un poquinho máis grande, de acordo? Isto sírvenos, pois, por exemplo, para, bueno, o tamaño dunha tableta e tal. E depois temos esta outra, esta grande, de acordo? Que vai nos a servir para facer o neste monitor. O grande. Imos a usarnos. Vale. Onde compramos este papel de plástico? Nada, este papel de transparencia, o que se podelo encontrar en papelerías. Papelerías, por exemplo, pero, para que a xente saiba, pero vale. este outro, que igual é o mellor, se vai a ver moito mellor, podelo facer coas tapas dos CDs de toda a vida. Sí, E sabes, unha aplicación que tedes, ¿no? Con estas que tapas pegamos dos... con silicona, por exemplo, CDs. ou algo así. Sí, tedes lo que pegar con un pegamento igual especial. No caso dos plásticos sirve vos incluso un celo, de acordo, Vale. sin problema, de acordo? Ben. Bueno, entón, único que tedes que fabricar é estas pirámides, de acordo? Aquí fixemos unha que tentamos de escalar as dimensións desta Que porcentaxe calculamos, máis ou menos? Bueno, pois fixadevos, esta dimensión, estas que tedes aquí, estas dimensións que son 3,5 por 6, 1 centímetro por 6, unha altura de 3,5 centímetros, sirvevos para o móvil, que normalmente onde a xente suele facer estas cousas, de acordo? Entón, con esta pequeniña, serviría para obter hologramas no móvil, é máis que suficiente. Pois teríades seguramente que duplicar o tamaño ou triplicalo para podelo facer nunha tableta, por exemplo. Bien. Vale, bueno, estou vendo que falta por aquí tiñamos unha lámina tela aí, non? Esta negra grande? Vale, sí, porque Non ímola hai a poñer problema. de fondo, entonces, unha vez que tedes fabricado este... Entonces, o funcionamento desto é o mesmo que tedes nos teleprompters, o que estades, bueno, non sei se poden ver o prompter, no, pero tedes vos conta, no, basicamente o que é un espello que está inclinado a 45 grados, Aí estámoslo vendo. Estádelo vendo, no? Pois sirve para que vos podades ler, no, o que se ponga tal, no? Pois aí o que Por si nos olvidamos, non? Si vos olvidades, non? Non vayas a Entonces, ser aí o que pasa, o principio físico que rese eso é moi sincero, son solamente ter en conta dúas cousas. Reflexión, é dicir, ten que reflectar, tense que reflectar por un lado o que se está emitindo pola pantalla que ímos a facer agora. Entón, ten que ser un material especial que poda reflectar esa imaxen e ao mesmo tempo ten que ser algo translúcido, vale? Ten que ter esa capacidade para permitir ver o que hai despois no fondo, ¿no? Reflexe Para que dar deixe esa pasar. sensación de profundidade, ¿no? Entón, fixadevos, temos aquí este... Típico profesor que non sabe En poñer internet simplemente collemos, Que tardan a poñer o vídeo. descargamos Vamos a en pegar de internet. gimnasia a arreglar isto sempre. De acordo, entón poñemos isto. Esperemos ahora que non se caiga. A ver. Imos a ver si somos capaces. Igual teño que movelo un pouquiño, entón, se os compañeros poden apagar un pouquiño as luces para... Pero baixamos luces. Eu desde aquí xa estou vendo, Vale. Fixadevos, como o que se está emitindo na pantalla está sendo recollido por estes cristais, no, de plástico que están inclinados 45 grados e están facendo esa imaxe que se estuverades no directo no plató poderíades ver que pois é un auténtico holograma, no? Estás emitindo perfectamente de pé. Ahora cando, bueno, vamos a esperar un anaquiño si queredes, pero veredes dentro dun anaco como cando se encendan as luces, non agora, vamos a deixar un pelín, por exemplo, vamos a ver unha bolboreta, un pasaro, de acordo? Podemos dicir a xente da casa que non se agora no plató, estamos escuros. Eu non veixo a cara nin de Tubío, nin de Yolanda, nin de Roberto, non nos coñecemos agora mesmo. Escuras, no? E fixadevos, pois, cousa tan bonita, pois, isto podedelo facer no móvil, Sí, o que están vendo non é unha pantalla, non está a pantalla, fora da pantalla. Está fora da pantalla. O que están vendo vostedes na casa non é unha pantalla, está na pirámide, dentro da E ahora, pirámide. ¿Puedo si meter sacas a o mano negro... para que se vexa, por Podedes, exemplo, sí. que Fíxate esto, por detrás, ¿no? ¿vale? A pantalla estaría aquí abaixo, pero nos estamos vendo o Estás que hai vendo un aquí. holograma, ¿no? Aí, En 3 dimensións, no. A ver, podes apagar a luz outra vez, si queres, porque ahora ven unha parte moi bonita coa bolboreta e con un pasaro, se si queredes, xa con eso rematamos, de acordo? Para non levar isto moito, fixadevos, cousa máis bonita. O colibrí. Oh, que guai Non vos este, parece?
Bueno, Que chulada. Pois nada, isto podedes sorprender en calquera festa, se facedes isto pois, nun móvil ou nunha tableta, eu penso que podedes quedar moi ben sorprendendo os vosos amigos nunha festa, no? Un cumpleanos ou nunha... Bueno, sabedes que eu antes de vir aquí ao programa dedicábame a ir aos cumpleanos a facer estas cousas, estas tropalladas. Para, isto en serio? Es en serio, que pasa que facía primeiro na familia, despois, bueno... Pero sí. Entretenimiento e aprendizaxe, claro. Mago científico. Divulgación. Qué guai. Pois, profesor, moitas gracias e benvido de volta que anda aí. Moitas gracias. Esperemos que aparezca toda a financiación que fai falta. O financiamento, bueno, no noso caso, xa vos digo, para seguir o mismo ritmo que viñamos hasta agora, 3 millóns necesitamos de euros, eso sin ese financiamento que hai en Europa é imposible. O sea, en España un 10% é o máximo que poderíamos igual conseguir, ¿no? Sí. 300.000 euros ou así, o sea que... Pois que vaya moi ben e recorden, CIMUS Podcast, aí poden ver o último que está pasando no CIMUS aquí en Santiago de Compostela, na investigación en Galicia neste país. Moitas gracias, profesor. Gracias a vos. Moitas gracias. Encantado. Investigación que tamén facía falta